Anacos de Agustín. Cada persoa é dun tempo e dun país, aire negro. Elixidos baseándonos nos fíos que teceron a obra deste autor. A lingua, a terra, a memoria e a realidade, a imaginación e os soños, o misterio. Mariña non o pensara máis e collera de contado un daqueles dous exemplares. Ao cabo, o libro estaba repetido e ninguén había notar a súa desaparición. Agora, naquelas horas da noite en que ninguén a molestaba, dispúxose a ler ata que lle entrase o sono. Cando abriu o libro e viu as primeiras páxinas, tivo unha desilusión. O libro chamábase, en verdade, Libro das Infinitas Historias. O Libro das Infinitas Historias, conto por palabras. Aquelas excursións facían medrar dentro de min un sentimento de reencontro con Galicia, como se despertasen esa dimensión panteísta que se nos atribúe aos galegos, ou quizáis todo era máis elemental, e o meu reencontro estaba sendo simplemente coa natureza, despois de tantos anos na cidade. Aire negro. A mañá seguinte, cando saín a colocar os meus cartéis, descubrín con abraio que alguén pegara a outros semellantes. Sentín unha emoción irrefreable, maior aínda cando comprobé que aquela anónima persoa se atrevera coa poesía, dándolle así unha boa lección a todos cantos, equivocadamente afirman que é un xénero minoritario. O teu pelo é unha media, os teus ollos son prados, os teus ollos son verdes como as follas dos carballos e verdes como os fentos. Os teus peitos son como as cabuxas que pastan nos arredores da cidade, e as túas mans son anduriñas. O teu corazón é unha praia a esa hora da noitiña, cando todos marchan e queda quente a area. O teu colo ten a forma dun niño de carrizo, a túa mornura é independente do inverno. O único que queda é o amor. Isto pasou nun lugar preto de Fisterra. Vivía ali unha muller que... O relato fluía cada vez con maior lixeireza e iluminaba os ollos de todos. E Xantil, fascinado ante aquela fervenza de palabras, comprendeu, por fin, por que os científicos do seu planeta se interesaban tanto polos habitantes da Terra. Posuían o don maravilloso de imaginar, de crear outros mundos e novas vidas por medio das palabras. Sí, ficaría no corpo de Paulo, aprendendo aquela habilidade maravillosa. O engado das palabras, historias, a maxa das palabras que aniña, durmindo, ás veces, no interior de todas as persoas. Un conto de Nadal. Os primeiros días gustábame achegarme á fiestra e contemplar como toda a paisaxe se ia cubrindo de branco. Como a neve borraba pase niño as cores de árbores e casas, de rochas e regatos, ao tempo que se esvaencían os contornos das cousas. Daquela, aínda non sabíamos que a brancura que se pousaba sobre nós non era máis que o comezo da gran nevarada que viría despois e nos illaría do mundo, a neve interminable. E menos aínda podíamos sospeitar que, no decurso desta forzada incomunicación, nos ocorrerían os sucesos terribles que quero contar aquí. Uns feitos que foron tan reais como as paredes deste cuarto en que escribo. Tan reais como a neve que cae e cae incesante sobre nós. Como se algún deus irado decidise sepultarnos para sempre. A neve interminable. Onte regresei a Valverde. A vila onde transcorreron os primeiros 12 anos da miña vida. Nunca antes volver a ela, mesmo aborrei de memoria durante varias décadas. Valverde só era o nome que aparece nas biografías e textos referidos á miña persoa ou ás miñas obras que se poden ler en múltiples páxinas da rede. A vida me levoume por lugares diferentes e afastados, e durante moito tempo crin que a iso se debía ao esquecemento das miñas raíces primeiras. Mas hoxe sei que había outras razóns máis poderosas. A casa do medo. Cando abrín o queixón da esquerda, comprobei que a miña busca finalizara. Alí, guardadas nun coqueto álbum de tapas dun vermello de colorado, estaban as fotos que amosaban a vida da avoa Rosalía antes de casar. Fotos de familia, cos que debían ser seus pais e irmáns, fotos cun grupo de amigas, e tamén fotos individuais, a maioría retratos dos que antes se chamaban de estudio. E si, contemplalas supúxeme unha conmoción, como se de repente alguén me trasladase no tempo, me arranxase con outras roupas e outro peiteado, e me deixase diante do ollo voraz da cámara. Foi como verme nun espello, só que o espello refletía outra vida distinta. Aqueles ollos eran os meus, e tamén a boca, e o óvalo da cara. A expresión podía ser diferente, mas Sebastián tiña razón.
os azares xenéticos fixeran de min unha copia física case exacta da miña avoa Rosalía. Era extraño recoñecerme naquelas fotos dun tempo pasado, pois tendemos a pensar que somos únicos e irrepetibles. E sí, claro que somos, mas non no aspecto físico. Sempre hai algúns familiares, ás veces remotos, que perviven en nós a través dos nosos trazos, como se nos agasallasen cunha herdanza á que non podemos renunciar.